No rural non é fácil acceder aos mesmos servizos dos que se pode dispor na cidade. E se este feito complica a vida de calqueira persoa, canto máis lle supón un problema ao colectivo dos discapacitados. Entendemos estes centros no rural como centros, digamos, que deben prestar un servicio xeral, centros integrais que permitan que diferentes discapacidades poidan ter un lugar onde cubrir certas necesidades. A Asociación de Persoas con Discapacidade Avante traballa nesta liña, tentando que as persoas discapacitadas do Val de Dubra e arredores poidan cubrir determinadas necesidades e desenvolver certas capacidades. Buscamos ofrecer todos aqueles servicios que somos capaces de artellar dentro da demanda que temos, intentar dar unha nova oportunidade a persoas con discapacidade e familias do contorno. O Centro de Recursos de Niveiro acolle actualmente a 24 persoas discapacitadas, que acoden alí para traballar as necesidades particulares de cada un. No centro desenvólvense distintos obradoiros e clases, do mesmo xeito que tamén se lles ofrecen servizos e actividades de ocio. Según las necesidades específicas de cada uno, les acoges en el momento que lo necesitan y en ese momento empiezas a trabajar con las actividades que son las mismas para todo, pero empiezas a trabajar sus necesidades. No obradoiro de Coiro, os rapaces traballan coas ferramentas necesarias para transformar este material en adornos e outros obxectos, a vez que desenvolven as súas habilidades manuais. Xosé Manuel e Marisa están a facer chaveiros. Agora estou picando aquí estes corazóns para despois colalos e preparalos para poñerlle o forro e coselos. Agora estou picando o martillo, depois fago así, e depois fago poñer outra vez así, e depois fago picar outra vez, un cuidadinho para os dedos, e logo vai para os dedos. Lo más importante no es que un usuario haga unos llaveros perfectos, sino que esa excusa, la actividad, que es una excusa para mejorar en algo. Igual hace unos llaveros perfectos, pero en el momento que le pones a trabajar con un compañero, surge un conflicto, porque no sé trabajar en equipo. Bueno, pues entonces decimos, aquí tenemos que trabajar el saber trabajar en equipo con los compañeros. No Centro de Recursos de Niveiro lévase a cabo un seguimento individualizado dos seus usuarios, a través dun establecemento de obxectivos personalizados e dunha avaliación periódica dos mesmos, sempre tendo en conta a opinión das familias e do propio usuario. Aquí corres el riesgo de caer en el pesimismo porque las evoluciones son muy lentas, pero hay días que te paras, sobre todo esos días que haces evaluación, porque anualmente se hace una evaluación de ellos, y cuando te paras, echas la vista atrás, ves que sí que se va mejorando. Os rapaces que acoden ao centro realizan múltiples actividades ao longo do día, organizadas todas a partir dun horario personalizado para cada un deles. Hago medidas para hacer pulseras, hago reglas, ou estou manadero, plantando plantas, ou estou con Mari Carmen haciendo agendas, ou papel reciclado. Tamén hacemos unha obra de teatro con Yolanda. Estamos facendo un llavero. Outro día facemos, pintamos, outro día cosemos, outro día imos ao invernadero. E cada día temos unha actividade diferente. Mais a pesares da existencia de centros como este, as persoas discapacitadas aínda atopan moitas barreiras á hora de levar a cabo unha vida plenamente integrada na sociedade. Evidentemente, unha persoa que ten unha discapacidade tena e hai que convivir con ela, pero non por eso deixa de lle gustar ir ver unha obra de teatro, ir a un bar, tomar unha consumición. Eu creo que a barreira social sigue sendo as máis fortes que as que nos encontramos. Por iso, a Asociación Avante non deixa de traballar, a través de centros como este, na defensa dos intereses deste colectivo e no impulso da súa inserción social e laboral. Persoas que teñen unha discapacidade límite, que con apoios, con formación, nos consideramos que sí poden chegar
nun futuro a medio prazo a poder ter unha oportunidade de emprego. Ademais de demostrar que sí poden facer o traballo, teñen que demostrar que se poden integrar. Mais, dende logo, o que non se pode negar é que estes rapaces veñen aquí cheos de ganas e de ilusión. La mayoría les gusta muchísimo venir, se lo pasan bien, se establecen unos lazos entre ellos íntimos, entonces ya son sus amigos, vienen a estar con sus amigos. Entonces, no es solo lo que hacen, sino las relaciones sociales que se establecen entre ellos. A mí gustame todo. Sobre todo me gusta a comida que hace Marisé. Outro día temos clase. Outro día temos gimnasia. Una vez hace lasaña, una vez hace pollo con patatas cocidas, otra vez hace caldo, otra vez hace arroz, otra vez hace empanadillas. En Bernadero, justame. A Cuera tamén. A mí de todo. De todo. A mí me tratan de maravilla aquí. Encántame.